Conectar Porto do Son con sendas pionís, o Concello traballa en proxectos repartidos por todo o termo municipal para facilitar o tránsito dos peóns. O Goberno local de Porto do Son remata o 2025 con proxectos en riba da mesa que agardan converter en realidade o vindeiro ano. Un deles é a construción e adaptación de sendas pionís para unir o núcleo do municipio con diferentes partes do mesmo, algo para o que contan con achegas da veciñanza. Por onde anda a xente, por onde pasea, por onde vive, por onde convive, por onde queren pasear, a donde nos enlaza, hacia onde vamos. Por exemplo, esta fachada marítima de Porto Son enlazaba co Caudillar, que é a zona hacia a capilla de Atalaya, que ao mesmo tempo é hacia o Castro de Baroña, que agora tamén estamos facendo pois o paseo marítimo o rematar Xío, e queremos chegar hasta enlazar ca pasarela da Arnela. Ese é un proxecto que tamén que vai ser un proxecto singular, todo boado, vamos a deixar o Petril, porque ali é unha zona que a xente pasea moito por ali, e é verdad que hai en algún sitio que a beira rúa é moi estreitiña, e entonces queríamos facer unha pasarela de 2,50 m para que a xente disfrute. Vai ser unha pasarela voladiza, pola que a xente pasará e que enlazará eses puntos do Concello. Para disfrutar de Fonforrón, para disfrutar da Arnela, por si queres ir hasta o Castro, e, bueno, pois, este tamén é un proxecto moi pensado, e iso que che digo, é ir enlazando cousas. Fachada marítima, Capilla da Atalaya, todo o que é a playa Fonforrón, a playa da Arnela, Castro de Baroña, e outros dos proxectos que temos, por seguridade vial, que tamén un vai nos a facer tamén a Xunta de Galicia, o sendero, pero nós queremos comunicar todo o que é os casi 30 km que está o Concello de costa con beiras rúas. Agora estamos con un proxecto que vamos a unir pois Beneso con Aguieira. E contan tamén con outro proxecto que conectará o final do Lagarto co Castro de Baroña. E enlazar con Queiruga, que a xente poda ir camiñando con a seguridade vial a todo o largo do Concello de Porto do Son.